Boas, eu son Brais, son daqui de Zas, levo toda a vida arraigado a esta tradición. A nosa festa de Carballeira e pouco máis. Aquí, meu irmán. Ola, eu son Darío de Zas, e son irmán de Brais. Tamén levo toda a vida aquí na Carballeira, desde que nací. Cantos anos tedes, cada un de vós, e cantos diríades que levades indo á Carballeira? Eu teño 27 e levo indo 27 anos a Carballeira. Eu teño 23, fallei unha Carballeira porque nací o día dela, entonces levo 22 anos indo a Carballeira. Quen vos levou por primeira vez á Carballeira? Meus pais, diría. Sí, meus pais. Os O dous. sea, os nosos pais. Sí. Como foi eso? Porque claro, obviamente desa primeira vez non vos acordades, pero despois, non sei se hai unha Carballeira da que tendes recordos por primeira vez, supoño que non é a mesma porque tendes diferentes edades. Ti, Brais, cal é a primeira Carballeira que recordas ti? Non te sei dicir o ano exactamente, pero sí que recordo de ir a cando meus avós, porque, bueno, meus pais tamén levan toda a vida na Carballeira axudando de voluntarios. Entón recordo de ir con meus avós, os de Zas, os de tanto paternos como maternos, e deitarnos onde ora está o escenario cativo que se implantou fai pouco, deitarnos ali cunhas mantiñas. Pero non me acordo de dicirche, fui este ano, vimos este grupo, non, sabes? Teño un recordo moi pouco nítido. E ti? Eu así un pouco como o meu irmán, sí que teño moi presente o recuerdo de ir como o bisabuelo por parte paterna, estirar a manta no suelo e coller racións de churrasco, de pimientos e así. Creo que é do máis lonxano que me acordo da Carballeira. Dicíades que vosos pais vos levaron á Carballeira dende pequenos porque eles axudaron sempre algo que heredáchedes. Sí, efectivamente. O espírito ese se heredouse. Eles axudan a todo, ao final cada cousa que se fai aquí en Zas empezaron a axudar, que se empezou a facer, eles empezaron xa desde o primeiro a axudar, entonces xa o levas como comido da casa é o que che queda. Aínda así, Maravilloso. seguides con el porque vos sigue gustando e apetecendo facer eso, non? Obviamente, sí, Sí, ao obviamente. final vai na sangre, eso. Ao ser de Zas é un sentimento. Colle a foto que tes aí abaixo, Brais, nos teus pés. Quen que sale aí? Acórdome desto como se fora onte, a verdade. A ver, enséñanos. Isto foi... Pois é unha das primeiras fotos que teño na Carballeira na organización, É cando empecé a facer o primeiro voluntariado, por así dicirlo. Somos... Bueno, Ángela foi coa que máis tempo pasei, que é a da outra esquina, xusto, e foi quen me acolliu desde o primeiro día que entrei na Carballeira. Eu fui na tienda de camisetas, que aquela, bueno, merchandising, pero daquela só había camisetas. Ela acolliume, bueno, era o seu neniño, pois ela dicíamos sempre, todos os anos, xa me pedía a min directamente. Eu quero o meu neniño, eu mas o meu neniño chegamos ben, non necesitamos máis. E fui sempre, fui medrando, e acórdome o primeiro ano que cambiei de sector, por así dicirlo, para a cantina, ela me dixera, abandonáchesme, meu neniño, abandonáchesme, e agora que fago? E desde aquela, todos os anos me repite, todos os anos. Porque ese é un neno. Aí É un eras... neno. Cantos anos poderías ter aí? Eu aquí tería, non sei, 9 anos, 10 anos. Non creo que teña moito máis, Levaban os pantalóns aínda rabelos. Non creo que tuvera máis de 10 anos. Joder, xa choviu desta foto. Mi madre. Onde te puxeron a ti de primeiras, Darío? Eu non recordo moi ben, pero en cociña, en barra, eu era un pipiolo que andaba por ali no medio dos voluntarios así máis maiores, e sempre me levou moita de axudar. Agora ambos estades, bueno, en varias partes, non? Que facedes agora como voluntarios? Agora o voluntario é do 1 de xaneiro ao 31 de decembro. Pero, bueno, propiamente eu esa semana, agora que estou estudando de novo, xa boto a semana toda ali, como a quen di, en produción.
facendo as cousiñas que se necesitan, pero despois, no, tanto venres como sábado, xa estamos os dous na cantina, maiormente, non? Sí, na cantina. Eso, en plan, axudamos un pouco a semana anterior para a preparación da parte física da carballeira, tiendas, postos e así, e pois o propio día a barra, que é donde, por así decir, o meu hábitat natural. Gustoume que os dous dixachedes dunha forma fina, producción, parte Hombre. física, tanto pode ser clavar puntas como pode ser outra Queda máis cosa. bonito dicilo así, tampouco quites Tornillo mérito. 3,50, Cal é a vosa parte favorita da carballeira? Ahora mismo. Fua, unha pregunta complicada. Eu creo que diría a semana antes. O sea, a semana antes, porque ao final botámola xuntos nós, o sea, nós, realmente nós, quen somos, tanto Dubo, Diego, Medoña, o cativo cando sale a traballar que ven pa ali, o outro que sale da loa e ven pa ali, sabes? É como facemos nós o noso nudo, e a partir dese nudo é cando sale todo. Pero bueno, tamén o sábado cando marchas para casa dis ti, tío, que traballo máis ben fixemos e quedou bonito, Ou bueno, falámoslo ali, va. Se claro non quedou tan bonito, pero polo menos falámoslo. A veces queda bonito e a veces non. Claro. Eu tamén, eu creo que penso así unha cousa como o meu irmán. En plan, a semana anterior é como todos xuntos, as risas que nos pegamos, salirá isto, non salirá isto. E pois a min pasounos este ano, onde estaba o letreiro da carballeira con luces, acabou a carballeira, sentámonos ali todos, quedamos mirando para a carballeira, así. Para min, non falamos moito ese momento tampouco, quedamos calados mirando cara ao escenario que estaba vacío, e a mí ese momento gustoume, en plan, pasou, saliu ben, estamos todos contentos, molou ese momento. Xa desde a tranquilidade, Claro. xa é o feito. Depois do trote todo. Como é, a nivel, vos sodes voluntarios, ademais, eso, toda unha semana, todo o ano, tamén ese día, como vivides vos a carballeira desde dentro, porque ademais traballades moito, pero tamén hai momentos de ocio, non? Por aí, ou non? Algúns máis que outros, non? Ti tes bastante máis que eso. É que eu xa tomo ocio como traballar na barra, sabes? Porque entre consumición e consumición eu teño a miña parte de ocio, sabes? Porque jijada aquí, jijada lo, pásase ben. Pois, está mal dicilo, pero estás currando, mandas unha copiña, estás currando, mandas outra copiña, e no momento que sales para fora xa estás sacando o resto, sabes? Non, disfrútalo todo, en plan, é vivir adentro, pero vivir afora tamén, sabes? É todo igual. Algún grupo si salimos a ver, non? Sí, claro. Hombre, a ver, ten que ser así, ao final botas, non podes, é imposible que teas botando desde luns a sábado, bueno, a domingo, a cedo, seguido as 24 horas currando, tens que desconectar algo tamén, non? Algún concerto que recordedes especialmente por chulo dos últimos anos de, bueno, traballei moito, pero salín naquel momento e encantoume? Quizá que fora señora DJ, dixen eu jardo o aparato, esvalo para fora, metíme nos povos todos, levei puñetazos nos dentes, pero pasei no de puta madre, pasei moi ben. Eu teño varios, a verdade, que teño varios. Fui Mondra, que, bueno, non o vin todo, pero empecé a ver desde a barra, dixen eu, chavales, veño agora. Dios que te criou, tamén acordo que tuve que salir para fora, que non me aguantaba dentro dela. Incluso te diría cos estorrentos que tamén costoume manter o tipo dentro dela. Non sei se cheguei a salir, sinceramente, pero costoume manter o tipo fijo. Ao final, o que máis momentos de ocio ten, Ao final eu miraba para min, pero pasa máis tempo fora que dentro. Ao final tiñas razón. Recordades algunha carballeira na que non estuverades? Xa de adultos. Unha. Eu solo unha, e vai ser así moito tempo, espero. Fallei unha carballeira no 2018, creo que fui.
porque xusto me puxeron a boda ese sábado, bueno, fallei o sábado, lógicamente, non fallei o viernes, fallei o sábado. Puxeron a boda, eu non sei, a xente non sei por que se cansa o día da carballeira, sinceramente. É que non pode chegar a entender. Eu non entendo. Hai que falar con restaurantes e dicir, este Ese día chapado. non pode haber bodas. Como se leva eso de que vos digan que sodes o futuro da carballeira? Lévase con orgullo. Lévase con orgullo, porque ao final é unha tradición, é unha festa que levas vindo desde pequeno, desde que, por exemplo, desde que naceches, é dicir ti, isto pode acabar nas miñas mans, isto pode... Tes as ganas de que mellore, entonces sabes que se o podes facer desde ti, pois é un orgullo. Sí, eu tamén penso un pouquiño, que é un pouco eso, levase con moito orgullo, pero tamén se leva que diste, cando me toque, hostia, E despois ao final acabarache tocando, porque vai ser irremediable, entonces vais acabar tocando, e vas pensar, botar a vista atrás, e vas decidir ti, bueno, Diego, antes Fidel, Manolo, tal, romperon o lombo moito, entonces ti vas romper o lombo moito tamén, para que eso non caia en saco roto. Pero, bueno, hai moito camiño feito que temos os profesores, Eso sí. É unha responsabilidade, non? Un pouco que dicíades eso de medo e tal, é unha responsabilidade, pero que xa estades asumindo, traballando moito e tamén en postos directivos. Entón, é unha responsabilidade que asumides con justo, entendo. Sí, claro, obviamente. Cal é falamos de futuro, cal é o futuro que vos gustaría para a carballeira? Como vos gustaría que evolucionara? Pregunta complicada. A mí non me gustaría que evolucionara moito máis, sinceramente. Non me gustaría que viñera calquera por aí adiante, non falo nada, non digo nada, veña meta cartos aquí como animal e me rebente a carballeira, o sea, xa digo porque doeríame. Que rebente, que faga un festival, un macrofestival, que perdería a esencia toda canta ten, porque a esencia, ao final, somos nós, somos os da casa, somos todos os que veñen romper o lombiño ali a canda non os dous, e a canda outros tantos. Eu penso así tamén, en plan, evolucionar no sentido de cambiar, pois non, no de mellorar aspectos pequeninos así, vale, pero eu vexo a carballeira como algo así como familiar, como pa xente do pueblo, voluntarios, a organización ten que ser como entre nós, en plan, nese aspecto penso que non debería evolucionar. Dis familiar, ademais, literalmente, porque na vosa casa a semana da carballeira, pouco tempo. Poden ir os ladróns que poden levar todo, que ali non creo que haxe moita xente. Non creo que haxe moita xente. Poden levar todo. Se tendes que escoller unha palabra que defina o que é a carballeira ou que vos fai sentir a carballeira, ou eso, que palabra escolleríades? Comunidade. Ilusión. Vale, comunidade, por qué? Por lo que levo repetindo xa casi ao largo de toda a entrevista, nós. Ao final, que nos facemos somos nós. Disfruta moita xente, pero nin que na disfruta como nós. Nadie sabe do noso como nós. Ilusión. Eu ilusión porque chega o domingo despois da carballeira, xa tes ilusión da seguinte. Chega o verán, aparece a Semana Cultural, parece que respiras de outra forma porque tes a ilusión de aí ven a miña festa. É por eso. Eu tiña preparado aí como, además, vos prestades o xogo, creo eu. No. Ahora dime, non quero xogar. Facer un xogo de que escoller quen é máis probable que faja ou que actúe de determinada forma, vale? Que me van caer. Darío xa está dicindo, aí vai. Entón, a idea é esa, non? Que escollades ou que vos señaledes entre vós. Eu vou vos facendo as preguntas, apetécevos. Sí, va adiante. Cal dos dous quere máis a carballeira? Eu aí, claro, non podo opinar porque eso é claro. Cal é o máis traballador dos dous na festa? Eu creo que tamén.
No, dixo ben antes que estaba el por fora moito máis, eso non é traballar, eso é... No. Ti é A ver. máis disfrutón, non. Bueno, da igual. Non me vou defender. No, falámoslo necesito na defensa. casa, non Non te necesito defensa. Quen é o máis probable que se estrese antes? Sí. É que eu vivo moi chile. Sí. Sí. Empeza a suar, empeza a querer facer todo e... Falta hielo, falta hielo. É sí. un camión cheo de hielo. Sí. É totalmente certo, sí. Quen é o máis probable que perda as chaves de unha das casetas da Carballeira? Sí. Xa non acabaches a frase, era así, xa. En plan, o verbo perder é... A ver, non é que sea despistado, pero son propenso a. Pero sí, pero son despistado, de- pero Sí. olvídese das cousas. Quen é o que máis amigos ou amigas fai o día da Carballeira? O cativo, Eu. pero máis amigas que amigos. Ah, sí? Sí. Sí, a ver, o hábito natural, sabes, o que dicía antes. Entre servicio a servicio de barra, pois... Un giño de ollo, tal. Estos que estamos con el vémolo de primeira man. Sí, vos vedelo, que estás comigo na barra. Quen é máis probable que acabe bailando no medio da xente cando toca un grupo que vos gusta? Eu teño que señalar aos dous. Calquera dos Non dous. aí non se pode elegir, porque é cara De dos feito, sería a típica cousa de canción que nos gusta. Mirámonos os dous por riba da barra para fora. Sí, En plan- podría ser. Aí vos perfectamente. quedades. Sí. Non o faz porque estás na casa e ainda te cortas un pouquillo, pero... O de tolear creo que nos vai. Podría ser. Os dous. Quen é máis probable que se enfade o día da Carballeira? Eu creo. Teño que asumir. El porque ten máis senio, pero bueno. Nunca o vi enfadado o día da Carballeira. No. E se ha enfadado é en plan a colleja por atrás e... Non ten moito tempo estar enfadado tampouco. non é... Non me dá tempo, pero eu creo. Quen durme máis horas o fin de semana da Carballeira? O fin de semana de Carballeira vas todos, joder. Bueno, que dudas. Eu durmo moito, pero ese fin de semana é verdade que non... Durmo moito de día, todo hai que dicirlo, porque de noite non. Pois eso. A cal dos dous lle pediría axuda un neno ou unha nena perdido no medio da Carballeira? Complicadísimo. A ningún. Aos dous. Calcara dos dous, porque os calcara dos dous son uns neneiros, Sí, temos moita facilidade con nenos. Sí, non... A ben, o sea, sería complicado a ben. Sí, claro. Quen é probable que asuma antes ou asumirá antes un puesto directivo? Por edad? Por todo? Por edad, por situación laboral ahora mismo, por tempo libre, el está estudiando, está traballando, ten máis tempo, o sea, sí, ten máis tempo. Bueno. En Ten máis tempo. En calquer caso, espera seguir os pasos pronto. Sí, Do claro. teu irmán. Sí, sin duda. Pois gracias por todo. Nada, gracias a ti por vir.